terra xa somente sé, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Ola, son Teresa Burgo e participo nesta nova iniciativa do IESCHA pola que reivindicamos que a Casa da Cultura do Concello de Vilalba leve o nome de Manuel María, leve o nome do noso poeta, do poeta da terra, do poeta da terra xa. E para iso vou a ler o poema que Manuel María dedicou a Alfonso de Lanzós, protagonista na Baixa Idade Media das segundas revoltas irmandiñas. E, como todas e todos sabedes, Lanzós é unha parroquia do Concello de Vilalba e tamén é o lugar onde eu nacín e onde vivín a maior parte da miña vida. E tamén é o lugar ao que sempre volvo, porque simplemente é a casa, a miña casa. E Manuel María inmortalizou esta terra deixando constancia para sempre no imaginario colectivo das nosas xentes, das nosas cousas, da nosa maneira de ser, en definitiva, da nosa historia. Por todo isto e por moito máis, que mellor nome para a Casa da Cultura de Vilalba que a do seu poeta Manuel María. E xa sin máis, paso a lervos o poema titulado Homenaxe a Alfonso de Lanzós. Alfonso de Lanzós, esforzado capitán, ti mandaches aos labregos que tiñan fame de pan. Alfonso de Lanzós, cabeza dos irmandiños, tiñas a gracia da flor e a fereza dos espiños. Alfonso de Lanzós, nemigo da tiranía, o pobo fíxote seu e deuche capitanía. Alfonso de Lanzós, nobre, valente guerreiro, non se trabucou o pobo o escollerte por guieiro.